Son varias as obras executadas con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña que presentan problemas, polo que os socialistas rianxeiros piden explicacións ao goberno local. Entre elas, o saneamento e abastecemento en Quintáns, que leva paralizado meses, ano e medio despois do seu comezo. En Quintáns leva unha obra un ano e 6 meses, por os motivos que sean, pero os veciños non se teñen que ver agraviados por unha situación que lle afecta ao Concello e que falta seguimento para que esa obra se finalizara en tempo e forma. E nos pasa igual nas outras obras que vimos demandando, e o normal é que o alcalde xustifique, porque ao final nas exposicións públicas que fai, bueno, el alardea de que se invierte un millón de euros, pero claro, non explica en que situación están esas obras. Refírense tamén dende o PSOE a reformas executadas no pabillón municipal e no Centro Sociocultural de Taragoña. A pesar de que ambas foron recepcionadas polo Concello, presentan aínda numerosas deficiencias, polo que entenden que deberían pedir responsabilidades ás empresas adxudicatarias. E o caso do pabillón é unha situación, creo que, preocupante. Non é solamente porque entre agua, sino porque lle afecta directamente ao suelo, valorado en 40.000 euros, e lle vai afectar a todas as actividades municipales que se desenvolven en el e aos clubes deportivos que poidan vir de fora a facer a súa xornada o fin de semana e se teñen que desplazar a outro pabellón ou teñen que volver de volta e non se poida realizar esa xornada. Creemos que esa situación tiña que ser tratada con anterioridade, como se lle reclamou, e sobre todo que esa obra non tiña que ser recepcionada polo Concello. Eu creo que se equivoca nese aspecto Julián Bustelo ao recepcionar, porque agora temos moi pouco margen de maniobra para poder solventar esa situación e sobre todo exixirlle á empresa que afronte os gastos que se deriven do seu arranxo, que é o que había que haber feito con anterioridade. E no caso do Centro Cultural de Taragoña é exactamente o mismo, unha obra que finaliza hai un ano para a mellora da accesibilidade e resulta que un ano despois estamos sin ascensor e aínda que as ramplas a medio finalizar. Por último, os socialistas pedirán explicacións sobre o asfaltado en Pousada, acometido hai agora un ano e con numerosas actuacións aínda por rematar.